Son Luisa Rodríguez, son a actual presidenta da Asociación de Concellos do Camiño Fisterra-Muxía e son tamén concelleira de Turismo do Concello de Cee. A importancia de estar hoxe aquí todos os concellos que conformamos a asociación e tamén xa non só os representantes políticos, senón tamén persoas representantes de asociacións, como acabamos de entregar agora o premio Tifas Camiño a unha asociación de Ponte Maceira que leva moitos anos traballando directamente no camiño. Estar aquí todos xuntos, técnicas de turismo, que acabamos de ter unha mesa de técnicas de turismo que son as que realmente están traballando tamén a pé do camiño, pois penso que é algo que nos une como familia e nos fai pois moitísimo máis fortes. Aprendemos porque hai moitísimas cousas que quizáis moitas veces desde as asociacións non estamos sobre o camiño e cando vemos as persoas que realmente aportan ese valor, falan, indican, pois ao final nós tamén aprendemos. Penso que eso pois é o máis importante, compartir esas vivencias, facer sinerxias, días como hoxe, eventos como este foro de internacionalización que xa imos pola terceira edición e esperamos que sexan moitos máis, pois simplemente nos engrandecen.